Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola amigos e amigas, que contentos estamos hoxe no Como que non, porque, a ver, está sendo unha tempada bonita, pero unha tempada complicada. Convulsa. Convulsa, Dura. con todo, Sí. ben con todo. Para nós tamén, porque, bueno, estivemos por mor destas restriccións temporais, peches perimetrais varios. Cumprindo sempre as normas, vaya por diante. Iso é verdade, sempre tentamos facelo o mellor que sabemos. Estivemos un pouco alonxados, pero amigos, amigas, hoxe no Como que non, The Band is Back Together, volvemos todos xuntos a estar nos estudios centrais do Como que non. Bravo! Bravo! Maravilla, toda maravilla. Bravo! Increíble. Moi ben. Increíble momento. E como se conservan, a pesar de non estar en uso estas semanas por mor destes peches perimetrais, esta recreación exacta da casa de Carlos Tresandí, Sí, ¿no? bueno, porque xa sabedes que fixen ordenei a xente de figuración, atrezo e tal, unha como se dice? Esculpión. Unha recreación. Rei escorpión. Escorpión. Unha escorpión exacta do meu salón. E a verdade é que respectaron Non todo. falta detalle. Todo. Os materiales, a túa casa o sofá é mellor, eh? Sí, bueno, este de polipiel, o este teu de Sky, pero bueno, é bonito. Fernando, por favor, despois da semana pasada, dai 2 semanas que volvemos ao rego. convulso todo, verdade? Pero a semana pasada xa estivemos con el. Tivo que marchar antes de tempo. Estaba Peregrino en Twitter dicindo, Peregrino é un dos nosos seguidores que nos segue dende Argentina, os que saudamos como a sempre. Moi garismosamente a nosa audiencia alén dos mares. Alén Porque dos tamén mares. temos audiencia en Uruguai. Tamén. Sí. Eu non sei se temos audiencia en Galicia, pero fora Máis fora que aquí, igual, non sei. espectacular. Fran Rodríguez, por favor, benvido, como estamos? Achégate ben que non te escoito. Moitas grazas. Que tal, como así. estades? Que felicidade estar aquí e vervos físicamente, porque este rollo Max Hydrum que levábamos xa me tiña a cabeza, pero ben fartiña. A ver, nós Estou mirando estivemos. que Fernando está luminiscente. Teño sorriso, Brila, é unha cousa fantástica. Bueno, imos ir pouco a pouco, Sí, é a emoción, porque temos moitísimos temas que tratar. Temos un convidado de excepción para o programa de hoxe. Temos a Alejandro Martínez Pini tamén disposto xa no seu sitio, nos mandos da nave do misterio. Que catering, tal? temos catering. Temos catering de Catering novo. como sempre. Aí non me chegaron agora, pero para dentro de 2 semanas teño chourizos de melón. A ver, é que claro, a ver, non tiña que encargar. E co tema das restriccións aínda estaban en melón, que si podían, que si non podían. Claro, é que eu non sei por onde ten que pasar. A cafetería cando abre o primeiro día non entende todo. O mellor tiña que pasar por Vilar de Vos, Vilar de Children, que Claro. estaba, que era un concello que estaba aí, que sí que non. Bueno, o que dicimos é que estamos moi contentos de, xa vedes que estamos a full. Hoxe non se pode vir mellor a un programa de radio de luns ás 12 e nestes intres xa son as 12 e 7 minutos da mañá, cando pasan pois 7 minutos das 12, pois son as 12:07 e temos tantas ganas de comezar que hoxe, por unha vez e sen que sirva de precedente, vou pedirlle a Alejandro Martínez Pini que poña a sintonía do programa para que comecemos a aterrar todos nesta volta a casa do Como que non? Dale aí, Pini. Estamos no Como que non, estamos na Radio Galega, estamos no programa número 152 do Como que non puidemos celebrar in situ todos xuntos sí, o 150. os 150 programas, que se di pronto, mira, 150 programas, 3 segundos máis menos é o que se tarda en dicir 150 programas, en facelos un pouco máis. Mira, aínda lembro cando entrou Fernando Requerre, que era nada, era unha onda herciana. Sí, pouco máis, era pouco máis de medio metro medía. Recén saída a onda herciana do... Acordo meu cando viña só de convidado. Mira, cando Pepe Capelán viña de convidado xa daquela. Cando Fran Rodríguez veu de convidado, pero que hubo un día que estivo en The City
de público tamén. É verdade. Pasei por todos os estadios. Claro, Oye, Carlos, e que ben coreado como que non todos aquí, porque en Mo- online non é o mesmo. Claro, porque hai un retardo, que non ou seja, eu teño un propio, pero quero dicir, falo temporal, hai un retardo Provocado entón, pola internet. pola internet que é moi bonito que fai ese efecto de correspondente que tanto me gusta de Pepe Capelán dende Moscú, contanos. Claro, hai que esperar un poquinho, tal. Sí, desde Moscú. Este momento. Había unha discusión moi mítica entre Julián Muñoz e Jesús Gil. Era tamén online, entón o chollo era en plan: sinvergüenza, ladrón, que eres un ladrón. No, ladrón tú. Claro. Era unha tensión insoportable. Claro, eses silencios, non? Eses segundos de tensión, caramba. Ai, que bonito. Bueno, pues estou moi contento de tervos a todos aquí no Como que non. Temos un convidado que, bueno, a ti particularmente, Pepe, vaiche facer especial ilusión. Creo que sí. Que A todos tamén, porque é a primeira vez que vai estar no programa, debuta, polo tanto, como convidado no Como que non, e agardamos que non sexa a última vez. Bueno, a última non vai ser, porque vai estar esta e 2 semanas máis mínimo. Aproveitando, non? Mira, por que non facemos, eu estou hoxe atópome tan magnánimo, digamos, que por que non facemos renacentista tamén, pero non ten nada que ver con a miña magnanimidade, quero dicir, son renacentista por unha banda, pero magnánimo pola outra. Quere dicir que tes a man grande, non? Efectivamente, sí, como David Amor, que é magnánimo tamén. Claro. Bueno, pois digo que por que non facemos tamén que o noso convidado disfrute deste momento de reunión, Pois sí, home, por favor. e que pase con nós. Baixa se queres a nosa sintonía, Pini, porque así imos darlle tempo ao noso home dos controis técnicos a que escolla con eses dedos que ten finos. Máxicos. Magnánimo tamén pino un pouco, Tamén, Sí. sempre magnánimo. Finos. Bueno, fino filipino. O noso Nacho Cano. O no sé, sí. Bueno, sí. Tampouco eso ia dicilo eu, tampouco estou moi claro, pero bueno, o caso é que imos recibir hoxe para comezar o programa ao noso convidado, que é un home que tamén este sí que é renacentista, e non eu, porque este escritor, dramaturgo tamén, é un tipo que agora tamén é podcaster, é un comunicador, digamos, en xeral, un home que fala de cine na radio, bueno, unha cousa, unha maravilla. Non sei se teremos a calidade suficiente como para recibilo, pero el dixo que sí, e agora é demasiado tarde, agora é moi tarde para dar marcha atrás. Recibimos no Como que non, nesta volta aos estudos centrais do Como que non, ao gran Dani Lorenzo. ¡Bravo! ¡Grande Dani! Bravo. ¡Bravo! ¡Dani Lorenzo, amigos! ¡Bravo! ¡Dani Lorenzo, sí! ¡Por fin! Poderíais aplaudir unha vez máis. ¡Sí, señor! ¡Bravo! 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 ¡Grande! Oh, que ilusión. Moitas grazas por esos aplausos espontáneos. 100%, Sí, por que non dicilo tamén merecidos. Dende logo, non debería ser eu o que o dixera, pero moitas gracias por dicilo, porque estou encantado realmente. Estou, no primeiro lugar, asoballado porque o que non sabe a xente é o despliegue que hai para vir aquí os estudios centrais de Como que non. Sí. Recibiume o coche de producción, Sí, claro. vendáronme os ollos, meteronme... Sí, porque, bueno, claro, esto é como a ubicación da Batcueva, o sea, é secreto. Claro, Pero- totalmente. O sea, Se aínda fora a casa de Carlos Tresandi de verdade, pero sendo unha reproducción tampouco entendo moi No, ben. porque aquí grabanse, bueno, aquí tense grabado grandes produccións como Juego de Tronos, Platos Combinados 2, La Venganza. É dicir, claro. hai cousas que están entón é mellor manter este lugar en secreto, pero Aí bueno. nesa mesa morreu John Nieve. Sí, Nesa sí. mesa foi. Sí. Nesa mesa morreu. Bueno, non sei se é un spoiler, si alguén Bueno, a ver, xa, spoiler, sí, home, no, Bueno, é como decir que en Titanic que se hunde o barco. No, claro, ¿no? que a ver. Claro. Oye, que ben fixestes cubrirme estes minutos que tiña que arranxar unha cámara, Sí, non bueno, tiña que dicilo, o non? que fai o oficio, Carlos, Qué non te de bárbaro. conta que pasada. Non, isto hai que comentalo a xente que escoita radio, verdad, Dani Lorenzo, que esta posiblemente a entrada máis anticlimática dun convidado pola miña parte, pero sen querer. No, pero está ben porque estabas arranxando o vídeo para que puidera gravarme en condicións. Bueno, é a miña cámara, a túa estaba funcionando, pero bueno. Claro. Un pouco de ego que me entrou e dixo, Eu ia dicir, pon un gran angular que tal e como estou, pois necesito un gran Bueno, angular, bueno, pero non era a túa, entón non hai problema. Bueno, Dani,
grazas por estar aquí. É a primeira vez que ves. Estás aquí por moitos motivos dos que falaremos dentro dun anaquiño, pero antes de nada hai que dicirlle a xente que día é. Porque estas horas, o mellor, estás coa lagaña non tes moi claro... Un pouco despistados. Sobre todo porque os que estamos nesta faixa horaria, sabes, que ademais estamos a pique xa de cambiar a hora, porque non quedanos nada, a semana que ven xa cambiamos de hora, que unha hora o as 11 son bueno, cambiamos No, agora. madre mía, o sea, o que nos espera durante unha semana, polo menos, xente dicindo pola nova ou pola vella. Que sí, Que eso é un Cristo. Que é a que hai. Se vas a chegar tarde igual, que Claro, vas te dar. pola nova ou pola vella? Pois pola que é, coño. Pois vou dicir que hoxe é 22 de marzo, recén estreado, por certo, é un 22 de marzo, pero de 1859, en Ecuador, o volcán Pichincha. Que gran canción, por certo. Ecuador. Ecuador, sí. De chiquito, ¿no? Ecuador. Bueno, o 22 de marzo de 1859, en Ecuador, o volcán Pichincha entra en erupción destruindo a capital, Quito. Como enganan os nomes? Porque Pichincha, eu digo, non debe ser moi perigoso. Pero caramba, Pero Pichincha. logo arrasa toda a poboación, Nin sabes? Pichincha nin Pichoncha. No, que diría un anai. Bueno, pois esta é a efeméride. Xa está. Claro, a ver é unha efeméride que é que nos facemos efemérides random porque o importante non é a efeméride en sí mesma. O importante é a análise que se fai da efeméride por parte de Alejandro Martínez Pini. Bravo, grande Pini. Hipster. No, estás máis que igual. Máis que igual. Bueno, que votabas, a ver, dime, votabas un pouquiño de menos, Bueno, falan, non baixes de todo, non baixes de todo, que logo para o chimpún final subes a sintonía que últimamente estamos facendo e queda moi ben. Veña. Algo que analizar desta... Como todos podedes ver, era o volcán Pichincha, era moi guiadiño, porque onde estaba en Quito, Quitouna. ¡A sección de Pina, venga! Esta así, concreta. Canónica. O gran. Moi ben. Sí, sí. Canónica. Que Sí. os traía, xa lle vin eu a risita Pini Oh, antes. venga. Cando ten Sí, risita, cando sí, ten sí. risita é bo. Bueno, Moi ben, Pini. por certo, hai que dicir, hai que lembrar que a semana pasada tivemos a finalización da terceira edición do One Hit Monster. Guaxamei. Non sei, Guaxamei. Non sei se sabes o que é o One Hit Monster. Si son as cancións maravillosas, porque din, non son moi boas. A min gustanme. A nós tamén. Claro. De feito, sempre lle digo a Fran que non sei, cando presentamos a sección, non sei moi ben que dicirlle á audiencia, que ten que votar. Se é a mellor ou a peor mellor, como é, que peor e mellor, non o A sei que moi menos ben. lles gusta, a que máis lles gusta, non sabemos, É que, claro. bueno, pero iso é bonito, non? Despois A canción de... está aí, dentro da caixa. Logo saber se está viva ou morta. Claro, É a canción de Schrödinger, non? Como xa é outro concepto. Tivemos unha canción gañadora a pasada semana e o que ten eu creo que é o momento de lembrala. unha resurrección, ¿no? Musical. Unha resurrección. Inesperada, ¿no? Bueno. Alguén abriu un sarcófago. Obviamente ninguén a esperaba. Ninguén esperaba. Baixo Pero ningún a concepto. resiliencia é algo moi fermoso. A resiliencia é un programa de Broncano moi bo. No, este falabas de outra En cosa. neste caso é fantástico como este home foi quen de superar pois a dor e convertila en arte, non? Bueno, eu creo que antes de dicir o nome, Bueno, veña. o mellor é que Pini Guaxamén. Guaxanei. Bueno, non se pode dicir máis. Dalla, dalla. Esto va para la gente que se reía de mí. Ahora soy un hombre nuevo. Ni el Tote King, ni el Burger King. Aquí solo hay un King. Soy Harley King. Uzi Record, Guaxamén. Alicia Mawai. Chumo Loco. Alicia Mawai. Estoy enamorado de ti. Por mesturar aí. Estoy enamorado de ti. Sobra talento. Estoy enamorado de ti. Pasa que as partes en inglés recordan un pouco o Príncipe Gitano. Pero sí quiero decirte que mi amor es sincero.
Ahora vengo vos. Isto é o que fixo Zetangana e... Veña, vamos a lo. Aí. Hey colega, soy Arlequín, mueve tu cuerpo como un latenquín. Ahora soy un hombre nuevo. Coto y Tamara me importan un huevo. Puedo mandarle un matón como hizo la Obregón. Todo es por la panoja. Saludos a Pachuli y a la Pantoja. Bueno, Impresionante. Aquí- Harlem King. Harlem King. Aquí era onde entraba a lírica. O resto é un discurso prosaico que pode entender calquera, pero aquí a lírica estaba aí nese último verso, rap, non sei. Todo consonante, Carlos. É fusión. Todo rima consonante. Home, Sí, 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 home, sí. rimada boa. Sí, sí. León, camión, cousas así, Todo moi ¿no? traballado. Un pouco Camilo VI que era o rei Panoja, da- pantoja. La panoja, claro. Camilo VI tamén era un pouco o rei da rima consonante, pero en este caso Bueno, tamén Carmen- Camela, que rimaban canción con Sí, pasión, tamén. amor con dolor, que é todo un pouco. Pero como se adaptou? Está máis novo que nunca, soa novo, cheira novo. E aí está, Harlem Ahí King, está, o ahí que todos necesitábamos nas nosas vidas, ¿no? Bueno, é a xente que ten Guaxinei, sube un pouquiño aí porque está Guaxinei. todo arriba, Guaxinei. Ay, soy un hombre nuevo. Me río, soy un hombre nuevo. Una fuente, esto va para tu mente. Guaxinei. Tengo que dicir, Quen será a súa xente? non quero tirar pedras contra o meu tellado, pero isto é o que fixo Zetangana no último disco. Canta con... Que no, canta... Sí, sí, es que que o que fixo. Pero ben Harlem feito, King claro, fixo ben ben, feito, claro. Fixo ben, notase que hai unha produción musical detrás a Notable, niveis. Sí, sí, notable. Eu Bueno, notable Ou cinco Sufi, bueno, raspados. Sufi. Cinco raspados. Cando di isto vai para a miña xente, que Quen? penso eu Quen? Quen será? Claro. quen é esa xente que está, non, que estaba esperando. A min gustame moito cando di para os que se rían de min, como dicir, agora xa non se va a rir Home, ninguén. cuidado. Tapando bocas aí Sí, Harlem sí, King, sí, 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 señor. sí. Bueno, pois nada. Isto quere dicir que a vindeira semana, xa falando do serio, Sí. a vindeira semana imos propoñer nesta sección mutante de Fran Rodríguez a gran final do One Hit Monster. Non pode ser. A semana que ven xa. A semana Sí. que ven Que me comezaremos xa a gran final. Temos 3 finalistas que son soy Harlem King, Jesulín de Jesulín, toda, Seurique, e Drácula Yeye. Andrés Pajares. Bueno, Tres referentes Claro, que cuidado, da high culture. atención porque di Fran Sí, Rodríguez. a ver, eu quero facer unha proposta. Adiante, por favor. A ver, eu entendo que a loita, a contienda está moi ben e tal, pero hai cancións que só por existir de algún xeito merecen pasar a historia da música. Eu penso que como noutros programas hai un pase de oro, Sí. Sí. non? Sí, entendemos, Vale, Fran, tes entendemos. pase de oro. Quero escoitar. Eu quería propoñer un pase de oro Sí. sen competencia directa. A maiores de todas a estas. maiores. É como cando fixemos o dos Reis Magos, que os Reis Magos negros mal, O de Murcia. O de Murcia. Que, bueno, para poñer en contexto os ointes e tamén a Dani, que se non sabe, fixemos un concurso escollendo os peores reis negros pintados da historia, que gañou quen É gañara. un concepto Sergio Ramos, creo, ¿no? Sergio Ramos. Sergio Ramos, que era unha homenaxe a Al Johnson no cantor de jazz. Cantor de jazz, efectivamente. Pero ¿Sabes? claro, Eses beizos vermellos. Fora de concurso estaba un rei mago, un Baltasar de Murcia, que era un señor blanco con un pasamontañas. O meu favorito, si coñezo a foto, é Claro. maravilloso. Que non sabía se chiva a dar caramelos ou a secuestrar o fillo, claro. Era un golfo apandador Baltasar. Era unha cousa así Entón, para que un... A ver o pase de oro, a ver. Neste King of Monsters falta un pouco un monster clásico que é o grandísimo Luisi Toledo. Home, por favor. Pero vas a adiantar por favor, bueno. Digo, a ver, Luisi Toledo tocou moitos paus da música, Moitos. canción social, Sí. canción protesta, crónica negra. Crónica negra e logo está isto que está por enriba de todo. Sabedes que Luisi Toledo traballou como camioneiro 30 anos en Marte. Isto contaba él, Sí, pero non adiantemos, Vale, Isto vale. a semana Antes que de ven. que- Xa antes de sabemos que chegara ninguén. Xa sabemos que Luis Toledo e sei que ademais va a estar en algo máis que non quero que adiante. Bueno, podes adiantar
adiantar, pero non digas Non, quero dicir que o de el fíxose moi coñecido porque tivo un conflito con un cantante Sí, un chaval que estaba empezando. coñecido que estaba empezando e Bueno. tal, con unha canción moi famosa Luisi protestou porque evidentemente a canción era un plaxio, non? Era un plaxo, sí. Quedou Quedou demostrado, ademais, tiña papéis. quedou demostrado. Él levaba papéis a todos os Quedou programas. demostrado no xulgado. Sí. Trascendeu na prensa, bueno, todo isto. De feito, vive dos royalties desta canción. É un clásico que quero presentar, podemos escoitala e No, logo falamos. hoxe non, a Hoxe semana non. que ven, a Vale. semana que ven. Pero É que quero facer a semana que ven, sí que xa poñemos a del Luis Toledo. deixámolo así entón, E non? quero que a semana que ven trallas tamén esa peza fora de concurso. Eso é unha pequena Pero non adiantes delicatessen. nada. Sí, Accessit, así o que vai lle levar damos Accessit. tempo a xente para que faga unha pescuda pola ampla discografía de Luis Toledo. Escoite cancións como Gil García e Carrascal ou Lady Di, ¿no? Hai que dicir que, como para os máis bellos da audiencia deste programa, hai que dicir que a canción que vai propoñer Fran Rodríguez a vindeira semana estivo presente na primeira tempada no primeiro ser do Como que non, que era o Por que non, nos Tres Andís. No, Sí, eso no. Sí, eso sí, bueno, non digamos máis. E ademais ten Fran Un extra. un extra fora de concurso, fora completa. Meu que Deus, estou desexando ter agora mesmo unha máquina do tempo e poder chegar ao domingo seguinte. Pois hai que ao agardar seguinte. 7 días. Pepe Vai, Capela. sí. Bueno, grazas por todo, Fran Rodríguez. Nada, por favor. Mira, podemos colocar outra vez a sintonía do convidado, porque xa que está aquí e imos falar con él para darlle... Pero eu quero volver a semana que ven para escoitar isto. claro, Sí, home, por Sí, favor, sí, é que sí, contamos vale, contigo. Claro, Pero agora agora seré que veña hoxe e non hai a canción de Luis Toledo, non hai a chorizo de melón. Eu quero contar. Como son os artistas? Claro, Como me é que- veñen pedindo. Non, a min gustame esa actitude que queremos todos os convidados. Pedir máis. Bueno, pero agora recibimos de novo... Carlos, podo pedir unha cousa? Sí, por favor. Como vas a presentar outra vez o convidado Sí. para a xente da miña xeración. Para mí, cando dixeches que viña Dani Lorenzo, sonábame moito, pero non acababa eu de caer. Pero cando me dixeches o arroba de Twitter, dixen claro. Bueno, agora, pois agora Podes presentalo co arroba pa xente Vale, de Twitter. e logo preguntámoslle por qué todo Claro. iso. Bueno, pois está hoxe connosco, no como que non, arroba Dani Paquitov. Aí está. ¡Bravo! Xa os millennials xa saben de que falamos. Xa está a xente petando na porta, está Dani Lorenzo. Claro, no. Dani, por qué Dani Paquitov? Mira, vou comezar como comezaría Quintero, por exemplo, facendo unha entrevista. Dani Lorenzo, por qué Dani Paquitov? Pois é como Quintero, imos deixar un silencio. Sí, borra, baixa todo, Pini. Pois esencialmente porque eu de xoven era un pouco anormal. Sigo sendo tamén. Pero facíame moita gracia o de que entre os amigos escoitábamos a Goma Espuma e chamaban Paquito, non sei que, Paquito non sei cuánto, e quedou no só de Paquito. Entón, cando eu fixen o meu... Arancha Sánchez Paquito. Por exemplo, e cando fixen o meu primeiro correo electrónico iba co Paquito, Paquito non estaba disponible, puxen Paquitov porque soaba ruso, soaba soviético. Paquitov. Entonces quedou Era así. un pouco, ¿qué diría tu mamá si te viese con Paquito? Aí. Claro, bueno, sí. Entón aí quedou o de Paquitov e cando fixen no Twitter, pois Dani Paquitov tamén, esencialmente para lembrar iso. Eu o que quero saber é se estás cómodo. Senteste cómodo, verdade, neste ambiente? Moi incómodo non se me nota. No, Eu estou na miña salsa, Quero non? dicir, non te mentimos cando dixemos. No. Dani, vai Eu ser estaba isto. preocupado cando mandaches a escaleta, que era moi extensa, Sí. era moi claro, dixen 30 folios, non sei, pero xa estamos, vamos. No, moi ben, imos moi ben. Posiblemente son 30 folios, non entra nin a metade do primeiro, que ese é o problema. Fixen 30 folios para o primeiro programa do E Por que non, e sigo coa mesma. A ver se dou chegado ao Sendo final. canónicos, nos sempre respetamos. No, sempre respetamos, non compartimos ás veces, pero respetamos a escaleta sempre moitísimo. Claro, bueno, con distintos colores. Non lle faltamos nunca o respeto, Suliñado, saludámola sempre, hola, que tal, Que escaleta, tal, pero sí. non faltar nunca, respetar sempre. Hai veces que estamos así, os nosos máis e menos coa escaleta, e mesmo así
aínda que sexa de lonxe, saudamos. Que pasa? claro. Tá, bueno, pero, sabes, en Hai, bueno, moita tuvemos laraca. épocas así de falarnos menos, con ela. De... Sí. No, había unha vez Carlos escribiu Un por detrás. circo. Sí, sucio. sí, E quedabades e non a chamades, por exemplo. Sí, mirábanos mal porque estades facendo un programa sen min. Iso pasou moito, pasou moitas veces. Bueno, imos falar con Dani Lorenzo. Dani Lorenzo agora mesmo nas redes sociais se cadra, a lo menos nas miñas, nas que eu teño acceso e o que me sae habitualmente, pois ten unha nova vida no mundo podcaster por esa maravilla que supoño que propuxo nun primeiro momento Alex Fidalgo. É o liante que sempre. entendo, seguindo xa unha estela de especiais que fixera no seu podcast Lo que tú digas, que por certo xa dende aquí recomendamos a todo o mundo, que eu creo que neste programa somos moi de Lo que tú digas e todo o mundo coñece o podcast de Alex Fidalgo, pero despois de facer xa algúns especiais entre amigos durante toda a trayectoria do podcast, decide saltar cun spin-off directamente a YouTube. Tamén entendo que xa estades nos podcasts, nas plataformas de podcast tamén. En iVoox, en todos lados. Bueno, en Spotify tamén andades, vale. Xorde, Lo que tú digas entre amigos, que por se alguén non coñece, son Alex Fidalgo, Dani Lorenzo e o noso Pepe Capelán. Sí. Esbardallando durante aproximadamente unha hora e pico sobre temas varios. É o que como cando pasa unha cafetería desas que tiña máquina antiga e non puña un cash farfanxa un 50, poña varios. Claro. Era, entón, ti tomabas todo varios. Ti vías o ticket e dicías que tomei varios, un 50, varios, un euro. Tomei varios. Pois iso son temas varios. Contádeme un pouco, bueno, ti agora, Dani, que és o convidado, porque a Pepe o témolo moito, como xurdiu e como decidistes embarcarvos nesa aventura quincenal. Pois un día eu coñecina Fidalgo porque veu entrevistarme por un tema do teatro, fixemos boas migas, ali quedou o tema. Cando eu publiquei o libro, que xa falaremos se queredes logo do libro, falaremos. díxome, ven falamos un rato, facemos un Lo que tú digas. Perfecto, fun ali, estivemos charlando rato largo, cando digo rato largo son 3 horas 40 minutos. De feito, teño que dicir que é o récord do podcast de Lo que tú digas. É a entrevista máis longa. Non sei se sabedes o que facedes convidándome aquí, porque claro, quero dicir, Alex Fidalgo entrevistou a Sánchez Dragó e eu conseguín ser máis pesado que Sánchez Dragó. Xa che dixemos que ás veces a escaleta míranos mal, non? Sí, que non estamos preparados. Entón fixemos boas migas e dixo, teño que presentarche a Pepe Capelán, que é un bo rapaz, é colega, cheira ben. Damos fe das tres cousas, ademais. Perfecto, entón, porque a xente pola radio non o sabe o de cheiro, pero é importante. Pepe cheira moi ben. Bueno, pero Pepe ademais é unha estrela do audiovisual, que decir, Distí. Hai xente por aí a quen non lle importa nada disto de Pepe, nin quen ula ben. Bueno, hai xente, porque a ver, Bueno, claro. haberá xente que non lle importa, espera, non quero abrir ningún melón. Non, digoche, que non quero volver, pero espera, haberá xente que non saiba, que non lle importe. Haberá algún cantante o mellor a quen non lle interese nada que este relacionado co que eu fago. Eu digo unha cousa. A min todo, bueno, digo vos unha cousa. A min calquera persoa, cantante ou non, que lle faga ascos a Pepe Capelán denota unha idiocia rotunda. Sexa cantante ou o que sexa. Ou Alejandro Sanz. Ou Alejandro Sanz ou o que sexa. Ou se non é Alejandro Sanz. Tamén a min a xente que non ten en conta Pepe Capelán pareceme unha necia. E xa está. Dito isto, eu estou moi enfadado con ese cantante de Miami, moi enfadado. Eu bloqueino en Twitter, e xa en ninguna rede social, nin se o vexo en Tinder, bloqueado. Se o vexo en Grindr, polo que sexa, bloqueado. Se o vexo en 1000 anuncios, eu non lle compro nada. Están as redes de A.S. que eu vou a falar así presuntamente de A.S. tremendo. Sí. Bueno, quero dicir que hai 2 semanas na emisión en directo do programa houbo varios ointes que nos estaban escoitando e que estaban seguindo o programa polo noso Twitter @comoquenonradio, por certo, nas nosas redes sociais, que automáticamente motu propio
decidiron bloquear Un movimento de solidaridade espontáneo. pero como non porque teñamos nada contra como Alejandro un xeito de Sanz. 15M, Como que non? pero Que non temos? Non, o mellor non. porque o mellor foi fortuito, pero queremos unha explicación. Pois mellor foi sello Pois que dedo. espabile, Carlos, que esta vida non é para vivila de pasada. Claro. É tan sinxelo como dicir confundino con outro. Claro. Por exemplo, ou, había que- ou teño un primo que é veterinario. Claro. Xa está. Comprendido. Alejandro Sanz igual non o é este programa, claro. Bueno, pero a ver, Alejandro, teléfono de aludidos. Poñed aquí, teléfono de No, pero aludidos. que pode mandar un WhatsApp. 604-02-9957. Claro, que mande o consultorio Alejandro Sanz. Claro, 6-0, que despois hoxe volve o consultorio Pepe Capelán, por certo. Imaginadevos Alejandro Sanz entrando en Twitter e só o timeline vacío. Sí. Porque todo o mundo bloqueado Alejandro Claro, Sanz. iso- Como Will Smith en Soy Leyenda, con un perro, co can vai por todo Twitter. E seguro que pequeno un chihuahua desos. Bueno, pero non nos desviemos. Digo Perdón, foi- Digo que ademais de lo que tú digas entre amigos, no que, por certo, tedes que seguilos moi sinxelo, lo que tú digas entre amigos, as promos son maravillosas, as fotografías, Bueno, as fotografías promocionais. salen momentos totalmente disparatados. Bueno, das conversas. ademais que é o bo de non ter filtro ningún, Desde porque logo. ese é o concepto Somos tamén. os nosos propios xefes, nós determinamos o que queremos falar. Claro, os nosos filtros son cero. Iso é o problema. De momento non temos tido ningún problema, pero co tempo, pois o mellor, pois eu que sei, falaremos mal de algún sector, enfadarase connosco. Sí, caeranos algunha denuncia, pero non pasa nada. Pero a ver, bueno, isto é que estamos nunha época que a comedia é comedia, Eu estou de acordo. A xente ten que estar un pouco máis aberta de miras, bueno, isto xa o falaremos outro día porque é un tema moi serio, pero que creo que é moi interesante. Se algún dos nosos ointes non estivo en contacto con lo que tú digas entre amigos, por favor, que é moi sinxelo, que entre nas redes, que busque lo que tú digas entre amigos, e ademais destes dous fenómenos está Alex Fidalgo con conversas desternillantes moitísimas veces e moi curiosas que ao mellor non se poderían dicir noutro foro que non é ese concreto. Por iso eu encomiendo a todo mundo que entre nas redes e que busque lo que tú digas entre amigos. Pero Dani Lorenzo non solamente é podcast, de feito isto é unha das súas últimas facetas. É un home, por exemplo, que leva vencellado o teatro moitísimo tempo. Explícanos, por exemplo. Eu comecei facendo teatro no colexio e levo despois foi a miña forma primeiro de pagarme a carreira, dar clases de teatro. Despois, pois, profesionalmente rematei adicándome a isto. Agora, pois, levo 7 grupos de teatro escolares. 7 grupos de teatro escolares. 7 grupos de teatro escolares. O ano pasado obtivemos un récord Guinness co grupo de teatro, sí. Como? Conta iso. Montamos Os vellos non deben de enamorarse de Non me Castelao. digas iso. Ui. Castelao está no libro Guinness dos récords. O grupo de teatro Albatros en Vigo montamos a obra en 11 horas. Deronnos o guión, non sabíamos fuches ti. Sí. Non, é que acabo de lembrarme. Vale. Non, estas cousas que pasan. É a primeira vez que dime fuches ti e non só amenazante. No. Lembro ler a nova, lembro ler a noticia, claro, bueno, agora atiña estas cousas que tes no disco duro aí perdidas, pero fuches ti sí que foi agora que dis o das 11 horas, non lembraba o tempo, pero sabía que foran en tempo récord. Ás 8 da mañá non sabíamos que obra íamos montar, deronnos o guión de Os vellos non deben de enamorarse, e ás 7 da tarde levantou o pano. Estreamos a obra, foi moi ben, emitímolo en directo vía YouTube, tanto os ensaios como a propia representación. Enviamos todo a xente do Guinness, porque se queres que manden eles un suiz, tes que dar un diñeiro, pois somos modestos, pobres pero honrados. Nada, tardaron 4 ou 5 meses en validalo, e entramos no Guinness, aí está Castelao no libro do récord Guinness. O sea que o teatro un pouco é a túa paixón, digamos, podemos dicilo así. De sempre. Eu estudiei como moita xente que non sabe que estudiar para gañarse a vida, estudiei empresariais, montei a miña empresa, tive en distintos traballos, pero ao final... Bueno, de hecho, é o segundo paso, montar a empresa, moita xente estudia empresariais e queda aí, cuidado. Sí, pero ao final, pois, a auga volve o seu cauce, bueno,
Ali estamos, agora vivimos do teatro, vivimos a farándula. Claro, ahora entendín por qué os xuíces do récord Guinness cando aparecen están todos os rintes, claro. Xa cobraron. Traxeaos. Porque hai panoja e hai viaxe Hai panoja. Hai un mundo detrás impresionante, he visto, porque ti mandas a solicitude e se queres que te contesten pronto, tes que pagar, creo que son 600 ou 700 euros. Calderilla. Si non contestas pronto, tardan 3 meses en mandarte as bases. Vaya. Creía que ia dicir, se non contestas pronto, son 1.200. Entón, pois, tela, o que hai detrás do Guinness é unha cosa curiosa. A ver, é unha empresa ao final. Sí, claro. Feito, os colegas meus estes de taekwondo fixeron o récord. Estaba o récord, as bases, tal, fixérono, pero non yo validaron porque non pagaron, basicamente, pero o récord estaba feito. Claro, Sí, que fixeran eles? Digo, por xa que está presentando. 20 mortais rompendo un corcho a unha madera a tomar Si, eso vientos. pasáronos tamén en Radio e Televisión As Pontes. Sí. Cando cumplían 25 anos fixemos a entrevista máis longa, que foron 25 horas. Sí, tampouco se nos validou ese récord. Ti estabas na entrevista, non? Estaba. Por iso non me estrana. Bueno, pero sí, teño unha tatuaxe como recordo dese día. Eso sí, eso que dime con A eso. escaleta que faría Carlos para esa entrevista de Uf, 25 No, bueno, foi entrevista con varias xente que iban tanto, pero foi o programa ese de continuo e era Non te como... quero mentir, mínimo 2 folios. Mínimo, Sí. En fin, bueno, non quero que se nos acabe o tempo, porque neste programa o tempo vai moi rápido, sen que falemos tamén dun libro que escribiches hai canto tempo, hai xa un publicouse en maio. Hai uns meses, non? Xa vai cumplir o ano dentro de pouco. Publicouse en maio, pero xa estaba planeado antes de todo isto, non? Antes da pandemia, digo. Ia sair o libro e confináronnos e cerraron todas as empresas. O libro chámase Máis fuerte muchachos. Maravilla. Que bárbaro. Sobre o cine de Bud Spencer e Terence Hill. Que bárbaro. Maravilla. Ademais, isto para os dunha xeración que eu creo que máis menos andamos aí colindantes, trasládanos, por exemplo, a min a vacacións de Nadal, onde as matinais de moitísimos días de semana, cando non había cole, estaban protagonizadas por películas, por exemplo, ou de Parchís ou de Bud Spencer. Esa é a portada de "E si non nos enfadamos". Sí, é a portada. Que a miña... Esa se rodou en España toda. Sí, bueno, Sí, en Madrid. Saía Luis Barbero, toda unha xente de actores españoles. Emilio Laguna. Sí. Emilio Laguna, falamos Fraga e Maixó de Emilio Laguna hai pouco por teléfono. Mira ti Cousas das que A ver, fala quen non Carlos. fala de Emilio Laguna unha vez ao mes? Non estaremos facendo un tate Montoya. No, Emilio Laguna. It's alive. Pero é para que a xente se faga unha idea das conversacións que podemos ter. Mira, vou non deixar aquí, se che parece, vale, así que se vexa. Aí está, para que todo o mundo saiba. Más fuerte, muchachos, que ademais está a venda nas vosas librarías, que é unha cousa importante, ir ás librarías tal e como están as cousas, e se non, polo que sexa, pois porque estades, eu que sei, postrados nun jacuzzi, pois podedes mercalo tamén en diversas tendas online, que tamén está disponible. Por que esta curiosidade por Bud Spencer e Terence Hill? Eu hai anos escribía nunha página web chamada Cinéfagos. Escribín varios artículos sobre comedias que foron moi populares no seu tempo, pero que estaban olvidadas. As películas de Chiquito de la Calzada, as películas de Martes y 13. Álvaro Vitali. Por exemplo, de Vitali non cheguei a escribir, pero estaba aí, o sea, Sí. Era un máis. Telecinco, cando, isto é en serio, cando aparecen as privadas, un dos pratos fortes, obviamente, por se que non o sabe, Telecinco ven directamente de Canal 5, que era xa unha cale privada que funcionaba en Italia, bueno, ven Berlusconi, fai aquí o aterramento, fai que máis menos se pareza moito nun principio a televisión española privada a que facían en Italia. Logo, pois a cousa foi mudando, pero quería dicir, non me quero enrollar, que moitas faixas, moitas martes pola noite había un programa de cine, non me acordo como se chamaba o contedor, na que as protagonistas principais eran as películas de Álvaro Vitali, concretamente aquelas
mal traducidas ao castelán de Jaimito, que logo non se parecían en nada ao título original, pero que aquí parecía, decidiu alguén que como eran picantes estas cousas, Que, por certo, falando de Jaimito, eu insto a xente a que investigue porque fai pouco Mediaset intentou facer unha serie de Jaimito interpretada por Kiko Rivera. Está o primeiro dos sketches colgados na rede e se chaman así, Jaimito. Son chistes de Jaimito interpretados por Kiko Rivera. Bueno, non digo máis. E como iso non puido sair adiante? Non saiu. Tamén É como un clase de sociedade estamos deixando é como un piloto que se fixera a fai moitos anos de superhumor con Emilio Gavira interpretando a Rompetechos, e eso nunca se emitiu. Quedou aí. case mellor, porque Sí, as adaptacións Era unha serie, a ver, Claro. tiña pinta complicada. Claro, xa as películas ás veces sí, pero non. E logo están os cortos de Carpanta en blanco e negro feitos por Televisión Española, que eso sí que é maravilloso, porque as maquillaxes e todo son literais. Sí, vamos. Xa está con isto, xa No hai Bueno, Oye, aquí no hai quien viva comezou como 13 ruedas. Claro, Sí, ao Sí, final sí, era, de feito a tipografía que utilizaban Sí. era Tal cual. tal cual a do cartel Sí, de sí. 13 ruedas del Percebe. Bueno, pero imos acabar de falar Perdón, de Bad perdón. Spencer. No, é que neste programa é así, é que logo vai ser noso tempo porque somos Carlos, así. podo coller unha magdalena? Sí, Bueno, pues chao, chao, Fran. Vale. Dache unha É por darlle un pouco de verosimilitude. Sí, que coño, xa pide Pini tamén. Andiven a buscar información sobre Bud Spencer e Terence Hill en castellano e non había nada. Non había nada escrito en castellano. En alemán, todo o que quixeramos, porque en Alemania tiveron un éxito brutal. Sí, brutal. claro. Hoxe en día hai snacks, como aquí hai os 3D ou os fritos. Fíjate, fai pouco, e isto de verdade que é unha cousa fantástica porque eu son coleccionista de moitas de ítems así de cine e tal, e fai pouco sacaron en Alemania exclusivamente unha réplica do Boogie de E si non nos enfadamos con Bud Spencer e Terence Hill, unhas reproduccións deles o volante que é fantástica, e sí que hai moitísima afición en Alemania, pero moitísima. Hai Bueno, snacks de Bud Spencer e Terence Hill. É impresionante. A min, algo que é lindo o libro e que me chamou moito a atención é o que dis dunha das pelis, non me lembro cal porque falo de memoria, pero bueno, da taquilla que facían. Sí, porque impresionante. As películas de Bud Spencer e Terence Hill, algunha delas, Trinidad. efectivamente, le llamaban Trinidad, foi máis foi máis xente vela ao cine que Vengadores Endgame. É unha cousa moi curiosa. En unha España con 15 millóns menos de persoas. Claro. Logo é verdade que tiveron unha segunda vida co mercado, o terceiro mercado, os videoclubs. Aí foi Sí, cando sí. eu penso que reventou o fenómeno porque moita xente por nostalgia. É que houbo 3 xeracións implicados. Sí, a que os viron no cine, a que os viron nos videoclubs e logo cando chegou Telecinco Sí, coas reposicións. coas reposicións. Entón, cando eu investigaba, unha cousa moi bonita era que moita xente tiña lembranzas de ver estas películas co seu pai, co seu avó. Eran Correcto. películas moi familiares. Sí. Entón, gusta moito. A xente ten un recordo moi bonito destas películas. No meu caso, o meu pai non é especialmente cinéfilo, pero estas películas víamos xuntos. Que guai, pois eu creo que é moi recomendable. Non o lín aínda, vou lelo en canto teña a oportunidade de dicir esta semana se podo. Eu recomendo Más fuerte muchachos. É unha viaxe pola nostalgia de moitos e chea de curiosidades como isto que estábamos falando, algunha cousa máis que xa teño tamén lido por redes que non imos descubrir porque a xente que lea o libro, pero que dá unha visión da magnitude de estrelas cinematográficas que tiñan estes dous italianos que se puxeron estes sobrenomes americanos para que a xente picase. Claro, E picou. Que éramos unha sociedade un pouco simple porque picamos moito, non? Logo resulta que vías a Luis Barbero e dicías: "Concho, pero Luis Barbero está en Hollywood". Sí. No, pero a ver, que eu digo Matías, tamén no caso de, por exemplo, Jacinto Molina Polnashi, Sí. Jacinto Molina que é o noso Lobisome, patrio. É un tipo que en Estados Unidos ten bustos, hai merchandising de Jacinto Molina. E aquí, basicamente, eu tiven a sorte de coñecino en persoa en Madrid. Que sorte. Nun gimnasio estaba preparándose para rodar unha película de vampiros, a que debeu ser a última película que fixo de vampiros. Era unha persoa que vivía nun hostal,
que non tiña cartos, quero dicir, como somos tamén, Unha Sí, reflexión que deixo aí un pouco, pero Sí, porque somos unha sociedade que creou moitos xoguetes rotos, ás veces non digo merecidamente, pero bueno, mellor non tiña máis recorrido que o que había, pero logo con xente que se dedicou a este mundo durante moitísimos anos e que tentou gañar a vida nunhas épocas nas que os cartos eran moito menores, non? Logo chegou o boom que deixou a xente, ás veces os propios compañeiros e compañeiras, pois esquecer nunha esquina. E non é o único caso. A ver, pero bueno. algo mal facemos cando unha persoa que vende bustos en Estados Unidos vive nun hostal en España. Pois iso é unha reflexión que facemos porque somos un programa de noite de que reflexiona tamén. ¿Cómo estamos? Reflexiona. Que somos sesudos tamén. Somos sesudos. Carlos. Signifique iso o que sexa. Bueno, imos que nos quedan nada, quedannos 6 minutos de programa. A semana que ven estamos contigo, seguimos Perfecto. falando. Eu creo que fixemos a promoción. Moi ben, moi Promoción, ben, moi ben. No, eu quero, mira, Pero espera, porque non fales porque chega o teu momento. Non é que non queira que fales. Que despois enfadas a audiencia, Claro, deixa falar. non, que fale, pero que fale como ten que falar. Ponlle por fin, que levamos moito tempo sen escoitar a sintonía de Fernando RQR. Dalle aí, veña, Pini. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. Un aplauso para mí. ¡Bravo! Canónico pedindo aplauso para él. Home, claro que Están agora mesmo os dos premios Ondas coa vago, así, coa vago. Como sabes? Como volven polo seu rego. como que botaba de menos, Que ben. E como botábamos de menos voltar á normalidade despois destes momentos de tensión que vivimos nas últimas semanas. Eu creo que era o do online, Era online o que me estaba O que te puxo matando. nervioso. Sí. Bueno, primeiro empezou. Espera que non te escoitamos, Sí, digo, Pepe. Agora. Empezou todo nos últimos programas aquí con ese Non- rifirrafe. Non digas, non menciones. Non menciones. E logo, o tema do confinamento fixo que iso fora máis, pero agora xa o vexo máis tranquilo. Moi ben. Non, e nos contentos porque nos volvemos outra vez a ser o como que non de sempre, conciliador, que abraza a xente, magnánimo. Bueno, mi esdrúxulo, Pedíchesme unha cousa, Carlos. Sí. De que retomara por última vez a este tema para pechalo de todo xa total. Non, é que me gustou moito ese momento en que nos como equipo, eu como director e ti como colaborador, pois un pouco aceptamos a nosa culpa. Os nosos erros, sí, Carlos. Os nosos erros. Sí, Carlos. As veces temos erros, Carlos. Nesta situación, pero chegamos a un entente cordial, que iso o máis bonito. Dixéchelo moitísimas veces, non sei o que é iso, pero debemos chegar. Bueno, porque sacaches pouca nota en historia, mellor bacharelato, bueno, igual. Bueno, tampouco vou Digo que meterme unha nisto. cousa, Carlos. Antes de nada, eu, Bud Spencer e Terence Hill non traballei, pero gustoume moito esta charla que tivechedes e interesoume, mira. Os Bueno, millennials estamos dentro más de fuerte, más Porque é moi fuerte, novo, muchachos. pero ten curiosidade. Más Ahí fuerte, está, muchachos. claro que sí, home, Más claro fuerte, que sí. muchachos. Aquí está. Gustoume, Con Teño prólogo de ganas Jesús Manuel Pérez Molina e ilustraciones de Alberto Peral. Ahí está. ¿Vale? Ahí está. Vamos. Como se nota que eu estaba estou dentro, como se nota que estaba o estudio pechado que acaba de pasar un mosquito aterrador, pero do tamaño dun trolebús por enriba da miña cabeza. Sí, bueno, que ten pechado que ten. Pues Bueno, dalle. quero rematar con esto, Carlos, xa. Vale, por si A alguén- ver, por- aviso. Sí, a ver. Algúnha pullita igual cae todavía, porque para cando fas catarse, algo tes que sacar un pouco para fora. Bueno, por iso é catarse, ¿no? Claro, entón claro. igual cae algunha pullita, pero xa con hoxe xa Ti desátate, non hai que atarse. Pois xo non sabedes que eu non son hai catarse. Eu son un artista. Non hai catarse, cuidado, coño. Eu son artista. Sí, xa sei que non te gusta, pero a mí me gusta moito. Non, aí denota que é bo porque é cando destos como me que- fastidia que non collín a primeira. Claro, é desos que son diésel, que vai aí a ralentí. Bueno, veña, dalle, que non queda quero aí empezar cocendo a con... fuego lento. Outro día escribí un soneto. Sin forma de soneto, por suposto. Sí, un soneto libre. E dixes, retomamos, pero eu quixen darlle unha nova forma. Ah, vale. Ese quizás podería ser un pouco o gusano. Sí. E hoxe traio a volvoreta. Ah, moi ben. Anda, de que verme a bonito. volvoreta. Eso. Aparte hai a crisálida metáfora. xa obviamos, non? Xa, o sea, unha
Crisálida é como... A ver, a semana pasada xa comentei un pouco da No, Crisálida. a Crisálida é como... Vale. Algo de Crisálida dixen. Sí, xa lembro da semana O da pasada que Crisálida. Eu non sei a xente para que paga polas televisións de pago. Aquí tes BBC, HBO. Sí, Temos todas as Noche de fiesta, películas noche de fiesta. Pouco da dúas. Cine de barrio. Películas de Antena Luar. 3 dos domingos pola tarde. Total. que somos completísimos. Sí, no. Somos como un complexo vitamínico. Total. Vou cantar. Vas cantar? Vou cantar. Parece Así, ben. moi ben. Bueno, Aparte en varios registros hoxe. vale. Voume levantar. O sea, vai ser un pouco como a canción de Harlem Harlem King, correcto. que ten un pouco de rap, un pouco de flamenquito guapo. Douche 3 minutos, Pepe, dentro de 2 semanas facemos o CCC. Sí, home, cando que irades, total temos aí, temos atorado o contestador. Flamenquito guapo, sí. Imos darlle o To micrófono a Fernando RQR. Bravo, Bravo. Aplauso para min. Primeiro foi Chumari e Chumarichu. Non foi o guan. Ai, mira ti. E despois foi Tresandí. O que me cabreou. Os faltóns de Orange querían me cobrar. Agora xa está. Deronme de más, pero te olaronme a cabeza. E iso me cabreou. O que sí que non aturo e o de Pepe Capelán e que non lle colla Carlos o teléfono universal. Vas de guay, Jandro Sanz, y si fuera ella canta millor Bisbal. Se me apura unha hiena coxa. Hai que rematar este berenjenal. Chamo mamá, muy preocupada. Hace que lle decimos adeus a man negra. Si lle decimos adeus a man negra. Chimpum. Bravo. Bueno, o sea, si este chaval non canta na Panorama este verán, vamos, esto xa é para que veña Dios e vexa. A verdade é que gustaríame seguir moitísimos máis minutos, pero temos que rematar porque mirade que quedan nada para que sexa a unha. Como botaba isto de menos. Daniel Lorenzo, agardámoste aquí a vindeira semana, vale? Virei. Aparte temos xogo, concurso para ti, concurso a distancia. Xa falaremos disto a semana que ven. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos. Grande. Fran Rodríguez na dirección de contido. Pepe Capelán. Gracias. Fernando Requerre. Gracias, bravo. E marchamos hoxe, volven despois de case, non, de algo máis dun ano. Estiveron connosco en Lagulet tocando en directo. Chamaron, me dixeron, oi, por que non volvemos? E como nos gustou tanto, dixemos, pois sí, señor, imos rematar o programa con música de novo en directo como nos gusta. Pedimos un fortísimo aplauso para este maravilloso dúo, La Buena Vida. ¡Grande! ¿Cómo quieres ser mi amiga? Si por ti daría la vida. Si confundo tu sonrisa
por Camelo si me miras. Razón y piel, difícil mezclar. Agua y sed, serio problema. ¿Cómo quieres ser mi amiga? Si por ti me perdería, si confundo tus caricias, por Camelo si me mimas. Pasión y ley, difícil mezclar. Agua y sed, serio problema cuando uno tiene sed, pero el agua no está cerca. Cuando uno quiere beber, pero el agua no está cerca. ¿Qué hacer? Tú lo sabes. Conservar la distancia, renunciar a lo natural y dejar que el agua corra. ¿Cómo vas a ser mi amiga cuando esta carta recibas un mensaje ahí entre líneas? ¿Cómo quieres ser mi amiga cuando uno tiene sed, pero el agua no está cerca? Cuando uno quiere beber, pero el agua no está cerca.